corren polo universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Ai, que útil é este libro. Dende que o teño fixen moitos perfumes. Que ben arrecendes, Pencas. E que guapa te vexo hoxe. Grazas, Fiuncho. E que raro te vexo. Queresme pedir algo? Non che quero pedir nada. Teño que marchar a facer un axuste no motor da nave. Ata logo, guapa. Ai, non sei o que me pasa, pero hoxe a ver a Pencas sentín algo moi extraño. Fiuncho, que faz aí tan solitario? Que estaba a Pencas por aquí fai un anaco e marchou agora mesmo. Ui, que lle pasa a este? Fiuncho, pasouche algo con Pencas? Que é un segredo. Tranquilo, que non lle imos contar a ninguén. Pencas a recendía que daba xenio vela. Estaba guapísima. Oh, eu creo que te estás namorando de Pencas. Ti crees? A mí pareceme que sí, se non que son eses corazóns que che saen da cabeza. Quitádemos, non quero que ela se decate. E de que che serve que ela non se decate? É que me dá moita vergoña. Tranquilo, nós podemos te axudar. Sí, de verdade, que ben. Toma isto. Son esencias de ervas de namorar. Serven de feitizo para namorar a Pencas. Tens que botalo todo para que che faga efecto. Pois non perdo máis tempo. La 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 la. Este perfume arrecende un pouco raro, pero se Merliño e Gagá din que funciona... Vai agora xunto dela. Hola, Pencas. Que mal cheiras, Fiuncho. Recoiro co pó de estrelas, eu non vos volvo facer caso. Está moi mal que riades de Fiuncho. Foi unha pequena broma. Pois prefiro marchar con el. Segue cheirando fatal. Mellor, así Lida contaramo contos só a min. Título: Mambrú, cociñeiro de perfumes. Autor: Xosé Neira Cruz. Ilustracións: Pablo Prestifilipo. Editorial: Planeta Oxford. Mambrú marchou á guerra, que dolor, que pena. Mambrú marchou á guerra, non sei se volverá, non sei se volverá. Cando Mambrú volveu da guerra, prometeuse a si mesmo que nunca máis había de ser soldado. E comezou a matinar en que oficio podía facer que lle resultase divertido. E chegou á conclusión de que o que el quería ser era perfumeiro. Así que foi a unha biblioteca e colleu un libro moi gordo sobre oficios e preguntoulle ao libro que era preciso facer para ser perfumeiro. O primeiro que lle dixo o libro foi que tiña que mudar de uniforme, porque o traxe de soldado era moi triste e os perfumeiros precisaban traxes alegres con moitas cores e, sobre todo, con moitos petos para poder meter moitas cousas. E así o fixo, probou varios traxes hasta quedou co adecuado.
A segunda cousa que lle dixo o libro foi que se puxese a atrapar e mesturar os olores máis ricos do mundo se quería chegar a ser un bo perfumeiro. E así o fixo Mambrú. Os olores que eran máis fortes atrapounos con un trueiro e con unha rede, e os que eran máis pegañentos atapounos con un chupón, e aínda aqueles que eran máis sutís atrapounos con unha peneira ou con un aspirador. Cando os tiña todos atrapados, metiunos en botelliñas de cristal e marchou para a súa casa para poñerse a mesturalos entre eles para facer os perfumes. Mambrú pasou varios días na casa pechado facendo os perfumes e cando tiña xa uns poucos feitos, montou un tenderete e saíu á praza principal e púxose a vendelos con un cartel grande que dicía «Faga que a súa vida ula mellor». Ao pouco tempo de estar na praza, comezaron a chegarlle os clientes e ían abrindo os botes e arrecendendo pouco a pouco todos os perfumes. E cal foi a sorpresa que levaron cando descubriron a que arrecendían as colonias de Mambrú? Pois a min isto arrecéndeme a bocadillo de luras, dicía unha señora que pasaba por ali. Pois o meu arrecende a chocolate quentiño, decía un señor que pasaba por ali. Pois o meu arrecende a ovos frixidos con patacas. E foi así, sin comelo nin bebelo, que Mambrú se converteu no cociñeiro de perfumes máis famoso de todo o país. Ten a cara chea de pencas, a nave espacial trae alegría, todos lle chamamos pencas, está a xogar todo o día. Pola galaxia gústame navegar, para a imaginación poder atopar a Piuncho pa hacerlle trasnadas, para rir logo das súas parvadas. Ten a cara chea de pencas, a nave espacial trae alegría, todos lle chamamos pencas, está a xogar todo o día.